¿Qué capacidades se pueden pedir? Pues que capacidade de proxecto participativo non piramidal, senón de abaixo arriba, de visión, de combinar recursos, materiais, económicos, eu creo que, como antes se falou de principios, a idea de cidade da cultura como motor da sostibilidade, como motor do desenvolvemento e da inclusión, que son tres principios que están tendo moita forza nos últimos 10 anos, están vixentes absolutamente porque se enfrontan directamente ca política cultural economicista.